As cegoñas xa chegaron á Vila do Asma. Como a cada ano, estas aves volven aos seus niños. Estas que vemos aquí están na grúa da obra que hai na rúa Xoan 23. Nos grabámoslas denda da Praza do Cantón. E mesmo parecen as vixías de Chantada. Subidas al ano alto teñen a vila aos seus pés. Pero non todas saen ben paradas. Fai dous días un veciño alertou a outro de que vira no seu tellado unha cegoña morta. E como todas as cousas malas soen ser certas, a Talisa chegaron membros de protección civil para retirar os restos da ave. Pero as que correron mellor sorte seguen vixiando a vila de Chantada.